Rápido, rápido, que non chegamos. A ver, rapaces, que medías 4 provincias de Galicia? A Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra. Cal é a capital de Galicia? Santiago de Compostela. Quen tira? Eu. Móvete. Pasa, pasa, aquí. ¡Estáis! Oye, Cañada Blanche. Oye, Cañada Blanche, moi singular. Aprendemos linguas de forma natural. Castelán, inglés, francés e galego tamén.